Hoxe, véspera do gran folión de carros de Chantada, os carroceiros están a tope de traballo no mercado gandeiro. Contan as horas para o comezo do gran día, xa que levan meses, semanas ou incluso un ano preparándose. Non é momento de perder o tempo e a concentración é máxima. Hola, chicos. Que facedes? Ostra, colocando aquí a xesta. Vamos facer corazas con xuncos, bueno, vamos así facendo un pouco de todo. Cantos días levades traballando? Casi un mes, máis ou menos. Así a días, bueno, cando hai festas e tal paramos, pero agora últimamente, a última semana, o máis fuerte. Cantos sodes no grupo? Sobre 15, vamos ir aquí. Xente moi moza. Sí, son todos así de 20 e poucos anos. Levamos 5 anos xuntos, máis ou menos, pero antes sempre de nenos facíamolos con outros. Eu cheguei máis tarde, pero estes levan desde que eran de 5 anos ou así facéndoos. O sea que levades toda a vida mamando isto. Sí, sí. E agora mellor, que a organización é mellor e tal, e bueno, a ver como nos sale. Vades en tempo? Sí, eu creo que sí. Pouco agora colocar algo así máis os detalliños e tal, e despois xa, bueno, xa é mañá, xa hai que salir. Hai que saír e puntuais. Ás 11 da noite comezará o desfile dos 14 carros e plataformas que nos contarán as historias máis locais e os recordos máis fermosos dos maiores dende a Praza dos Catro Camiños de ao palco da Praza de Galicia. Entre os afanados carroceiros atopamos hoxe unha visita especial, a dun grupo de maiores da residencia de Chantada que descenderon de Ecomercado para ver in situ o proceso previo ao folión. A ver cal é a máis bonita. Véxmonos sin terminar alguna, pero están preciosas. Ahora, que altura que levan, vamos ver como salen dela. Están moi experimentados. Cumpría un trator para tirar por elas. Dende os que se inician, de cor máis veteranos e apaixonados do folión de carros, traballan man a man para amarrar as estruturas, en moitos casos sobre os carros do país que este ano se verán en maior medida, grazas a que a asociación organizadora e moitos veciños trataron de fomentar a saída do carro tradicional. Nestes días todos son un pouco decoradores, carpinteiros, ferreiros, pintores e albaneis para dar vida ás pequenas historias do pasado. Unha persoa unida ao folión desde toda a vida, supoño, non? Sí, a verdade é que sí, bastantes anos. Bueno, que estás aquí supervisando a carpintería ou como é o tema? No, eso de carpintería non. Entre todos, entre os que estamos aquí, somos 9 ou 10 facedores, e bueno, ben. 9 ou 10 traballando, e despois sobre o carro? Pois sobre 20 ou 25, máis ou menos. Entre rapaces, mulleres e homens, claro. Que vades a representar? A tellera de Sobreira. Bueno, unha estrutura enorme. Bueno, máis ou menos como todas. Ten 10 metros de largo por 3,90 de ancho. Elixistes unha plataforma porque uns carros sería inviable, non? Claro, que nos carros tienes que fazer 4 ou 5 carros e non das feito nada. Non é o mesmo que na plataforma. Como ves a evolución? A xente sigue implicándose igual, máis, menos? Non, a xente pensamos que se está metendo máis, porque o ano pasado hubo 11 na máis, este ano hai 14 e pensamos que vai aumentando algo máis, pero bueno, de momento con 14 está ben a cousa. Por unha persoa como a ti que amas o folión de carros, supoño que estes días son super especiais, non? Sí, con bastante nervios e tal, pero ben, lávese ben. Lembren, mañá a partir das 11 da noite a vila vivirá un dos seus días grandes. Participen.